Hoxe é o meu derradeiro día de pesca. A miña nai tiña razón. Intentar vivir da pesca non era unha elección correcta. Recordo a meu pai o remo, e eu sentado en riba da rede, coa bolsa de palla dun divo termo do café con leite e a merenda que preparaba a miña nai. Cando meu pai o deixou, heredei o barco e as licencias. E empecé a ir a pescar eu solo. Teñen sido moitos días de frío, de chuvia, e vento, e tamén algún de medo. Todo hai que dicilo. O que máis me canse é a rutina. Sempre o mismo. 2 horas preparando a rede, recorrer o mismo camiño. Sempre a mesma rutina. Largar a rede a agua e esperar a que calla unha lamprea, a que a sorte este da miña parte, pero non podo. Os precios son tan baixos e as normativas tan estritas que xa non me dá para vivir disto. Thank you.
Teño que adaptarme aos novos tempos. Vou emprender un novo camiño. Un novo camiño como a estrada que están a faer, que vai pasar moi perto da miña cabaña. Din que é o progreso. Para min, o progreso é un monstro de 20 patas.